Ola, boas tardes. Eh, un día máis con entrevistas a candidatos á Alcaldía de Lugo. Oxe con Xosé Chorén, eh, candidato de Lugo Novo, eh, neófito en, en nestas lides, aínda que non en presentarse a, a Lugo a Concelleiro. Eh, señor Chorén, boa tarde. Moi boa tarde. Eh, como leva a campaña? Bueno, pois, pues, con cansancio, pero con moita ilusión, falando con moita xente, con boas sensacións. Eh, bueno, por pues ahora a mi compañera Alba eh vaille facer a, a primeira pregunta e logo iremos preguntando un e outro e cando, cando vexamos que hai algo máis de interés e do que responde o candidato, pues tamén podemos introducir outra. Vale, vale, moi ben. Alba. Bueno, che vendo as últimas sondaxes, semella que pouco vai variar o reparto de escaños dentro do Concello de Lugo, vendo o corrido nos últimos anos con Lara Méndez eh, volverían a apoyar unha nova investidura desta alcaldesa? Eh, bueno, decíamos que eh, as sondaxes efectivamente eh, hai, o que se ve moita volatilidade e moitos indecisos. Creo que temos que seguir traballando para que chegue a mensaxe e daqui a todo día 24, eh, temos que ser moi pedagóxicos explicando o noso modelo de cidade, o noso modelo de convivencia social e o noso modelo económico. E a partir do día 26, Lugo Novo falará, ata aí falan os cidadáns. E como forza de esquerdas, eh, lóxicamente apostaremos por eh, un goberno de esquerdas, pero iso sí, apostaremos por un goberno de esquerdas que inclúa e garantice o desenvolvemento do programa que ten Lugo Novo para as persoas eh, como decía, vostedes eh, apoyaron a, a candidatura de Lara Méndez hai catro anos, síntense copartícipes de as políticas desenvolvidas polo equipo de goberno agora en función? Non, en ningún caso, por unha cuestión, porque efectivamente Lugonova apostou eh, por unha alcaldía de esquerdas eh, en 2015, e o resultado foi que eh, pouco ou nada deu de si eh, todo o que foron as negociacións posteriores. Non, non só apostamos pola Alcaldía, é que eh, aprobamos o primeiro orzamento da, da Alcaldía de Lara Méndez, pero, dispois, o que si nos topamos foi que o proceso de negociación foi indo cada vez a menos, e teño aquí un documento asinado pola concelleira de Economía, por Ana Priato, donde, entre outras cousas, para que nos comprometéramos o orzamento do ano da Zasete e se comprometían a eliminar todos os contratos caducados do Concello de Lugo. Naquel momento, según este documento, eran sete. Deses sete contratos, hoxe hai 44. Ben valeu que Lugo Novo non apostou pola política e pola xestión da señora Lara Méndez. Eh, con esa que falaba vostede dos contratos caducados que xa falamos aquí, Cale a razón en algún momento se lle explicou a Lugo Novo como, como parte de, de, de ese apoio a ela, por que non se sacaban a concurso? Porque se estaba perxudicando a moitas empresas. E a bueno, estáse perxudicando en primer lugar aos cidadáns. Estáse perxudicando aos cidadáns. Hai contratos que supoñen un incremento de custo de ata un 25% por non estar renovados. E, e perxudícase a outras empresas que poden participar no proceso e perxudícase as arcas municipais porque seguramente nos tempos que corren moitos deles saldrían eh, a unha licitación moito máis baixa e, É certo que algún caso hai que ten procedimentos legais por medio que ralentizan o proceso pero hai outros que non ten ningún tipo de xustificación que non estén actualmente renovados E non xes dar unha explicación? que eh, Lugo Novo descoñece máis alá da inacción e da parálisis que transmite este goberno, non sabemos nada máis. Bueno, nesta campaña está a dicir moito a expresión de modelo de cidade, tanto sí. unhas partidos como sí. outros, e o certo é que se utiliza tanto para criticar a falta precisamente de modelo do PSOE como para facer ver que os grupos que te des unhas directrices por as cales levar a acción de goberno nos vindeiros anos, non? en caso de acadar as alcaldías. Como ve, Lugo novo ese modelo de cidade que queren Lugo. Bueno, eu creo que habría que eh, falar de tres espacios diferenciados a hora de falar de modelo de cidade. Hai que falar dun modelo de cidade en canto a dimensión urbanística, hai que falar dun modelo de cidade en canto á accesibilidade e hai que falar dun modelo de cidade inserida no seu patrimonio histórico, no Camiño de Santiago, no seu patrimonio natural, no río Miño e, e no patrimonio arqueolóxico que hai na contorna. En nos tres campos había que eh, traballar. Eh, para Lugo Novo é fundamental, primeiro, facer unha cidade que sexa eh, accesible, que sexa que se humanicen os barrios, que se humanicen os espacios e que sea unha cidade ben dimensionada. Que quero decir? Non ten sentido seguir ampliando cidades, seguir construindo tendo como referencia o propio plan xeral que fala hasta de 250.000 persoas que vivirían en Lugo, cando a realidade é que somos 98.000 e que temos muitísimo, muitísimos edificios en ruínas, muitísimas zonas abandonadas dentro de cidade, entón a nos parece -nos que o que procede é apostar pola rehabilitación, apostar pola recuperación de espacios que están ahora mismo absolutamente degradados, podo poñer un exemplo, a Plaza da Liberdade, que é un puro aparcamento, e todo eso permitiría, primeiro, recuperar vivenda, nos apostamos por censar todas as vivendas vacías que hai ahora mismo, apostar por ofertar vivenda social para aluguer, é unha das demandas máis potentes que ten o espacio dos servicios sociais ahora mismo ao lugar de vivenda, e tres, sacaríamos da, dos barrios moitos focos de conflito. Então, parece-nos que é fundamental apostar por ese modelo de cidade frente a un modelo especulativo. En canto ao tema de accesibilidade, Lugo novo, fixo unha referencia de campaña que é a Cota cero en canto a accesibilidade. Entendemos que eh, para isto non hai que facer grandes cousas. É verdad que se pode apostar por eh, ir cambiando eh, a pavimentación, apostar por pavimentos drenantes, descontaminantes, pero, sobre todo, o, o da Cota cero para que calquer persoa eh, que teña eh, problemas de mobilidade poida moverse pola cidade con absoluta normalidade parece nos fundamental. E para iso non fai falta grandes obras, nin grandes proxectos, é simplemente que a Brigada Municipal de Obras, cando vai eh, reparar unha beira rúa, cando vai reparar unha tapa de alcantarillado, calquer cousa dese estilo, que na área de entorno, nos 50 metros de redor, faga o pulido para que queden eh, en cota cero todos eh, os cambios entre rúas e beira rúas. Eu creo que se si somos capaces de xugar con iso, xa temos moito andado. E dispois, decía, ensamblar co patrimonio histórico natural e arqueolóxico que ten lugo, porque eh, sería cerrar esa dimensión de cidade e sería poñer en valor unha das fontes de ingresos que a corto medio prazo vai aparecer eh, referenciada no turismo. Hai que seguir apostando por isto, pero para iso temos que apostar por un camiño ben señalizado, temos que apostar por unir a cidade co río dunha forma decidida, catalogación de moitísimos recursos que non están contemplados, dicir, eu creo que ese sería un pouco o modelo de cidade que pode trasladar Lugo Novo. Eu quería seguir coa pregunta que facía antes, eh, hai catro anos, como dicía cando apoiaron e estaban nas negociacións co Partido Socialista para para buscar o apoio da alcaldesa, eh falábase de que vostedes querían entrar no goberno, non era o seu caso porque ainda non estaba en en na, na candidatura, eh xunto co BNG que foron os dous partidos que apoiaron que apoyaron a a investidura, falábase de que querían entrar e eh, ao final, evidentemente, non entraron. Cree vostede que foi unha equivocación, non ter entrado no goberno? Estratéxicamente, para Lugo Novo, eh, era oportuno formar parte do goberno? Estratéxicamente, sí. Eh en 2019, maio de 2019, Lugo Novo eh, quere ser forza de goberno? Sí, porque nós entendemos que somos unha forza útil, que somos unha forza que pode resolver cousas e que pode ser unha eh, forza política que contrapese un goberno absolutamente eh, incapaz de executar a política do día a día, porque é moi fácil falar de política cando se fala de presentar a maqueta de intermodal, cando se fala do proxecto mm, de regeneración da antigua residencia sanitaria. É moi fácil falar de desdoblar a, a, Ronda Norte, é moi fácil falar de acabar a Ronda Leste, pero claro, é que esos son proxectos que é, son responsabilidade do Ministerio de Fomento, da Xunta de Galicia, e que queda moi ben se o partido que goberna aí é da nosa corda, nos eh, dá o parabén pero eso non é o que Lugo Novo ve. Lugo Novo quere falar das cousas do día a día, do goberno da, para as persoas e nas necesidades do día a día transporte público, poder ir ao traballo no noso transporte público, aparcamentos, eh, xestión da, da hora, eh, xestión dos servicios sociais, eso que nos entendemos que é o goberno. Sí, polo que foron anunciando <coughs> bueno, nos últimos días de campaña, eh, Lugo Novo está moi comprometido coa participación cidadá. Eh, propoñen a como a creación de certos órganos para dar voz a cidadanía nos plenos e no goberno local, pero como se pode facer eso dende de un orden. De, claro, non. Ben, eh, primeiro Lugo Novo fixo eh, os deberes ben. Primeiro que fixemos foi reunirnos co movemento asociativo e recoller todas as propostas que tiña o Movimento asociativo. A, entre as súas propostas estaba recuperar a figura dos pedáneos elexidos democráticamente e crear eh xuntas parroquiais, digo no ámbito rural. E eles valoran que en vez de facer 54 xuntas parroquiais, que sería pois moitísimo espazo eh, administrativo, pero pouco operativo, pois o que propoñen é convertilo en seis, que aglutinen nove parroquias cada un deles. A nos parece unos interesante e, como medidas para a participación no rural, pois efectivamente, elección democrática de pedáneos e consellos parroquiais. Claro, elección democrática de pedáneos para que sexan os representantes dos cidadanes diante da alcaldía, non ao revés, porque ahora mesmo temos un sistema no que o pedáneo, digamos, que é o brazo alargado da alcaldía. Non, nos queremos xusto o a cuestión inversa. E despois, no, no casco urbano, e na participación da organización diaria, entendemos que hai que activar a participación nos consellos sectoriais para que eh, o movimento asociativo poida participar poida aportar as ideas de veciñas e veciños, pero e, en consellos setoriais vivos, nos que a, non se simplemente rendición de contas. E para iso, aparte de ter unha estrutura plantexada, fai falta diñeiro. E ese diñeiro, eh, logo novo, no, na negociación, no contacto que houve de orzamentos de 2019, eh, xa lle trasladou á alcaldía que como mínimo queremos 15.000 euros por parroquia, e 800.000 euros para a parte de orzamentos participativos para ese diseño que fan os ciudadanos. E, pois, por último, unha cuestión que nos parece realmente moi importante que é a figura do valedor do veciño. Parece nos que é unha figura que ten que estar reglada, que non ten que depender do político de turno nin da alcaldía de turno, sino que ten que ser unha ferramenta para que, de xito ordenado, as veciñas e os veciños de Lugo poidan dirixirse ao, salón, ao o salón de plenos e poidan trasladar todas aquelas cuestións que consideren que deben facer directamente non a través dos seus partidos políticos. Eh, vostede vive no agro do rolo, eh, a fronteira o neso entre o barrio da Milagrosa e a Piringalla. Sí. Eh, polo tanto, ten que ser un pouco coñecedor desta parte da cidade. Mm. Eh, ben sabe vostede que a Milagrosa é un barrio moi degradado, eh, necesita unha rehabilitación total, E por outra banda, eh a, o barrio onde nos atopamos en este momento, de Piringalla, estando tendo problemas de seguridade, hai bastantes eh, liortas e cousas algúns días pola, pola noite. Eh, desde o seu punto de vista, máis que como candidato, como veciño, que podría, que podría vostede desenvolver estando no goberno municipal para estes dous barrios como como o <coughs> Bueno, eu, eu creo que eh son dos espacios que están xunguidos. Pola, polo agro do rolo efectivamente pero que teñen mm, situacións eh, socioeconómicas diferentes eu creo que o problema do barrio da Milagrosa é un abandono absoluto por parte das institucións especialmente do Concello a hora de eh, atender a rehabilitación e a dinamización do barrio <coughs> deixouse morrer temos casas absolutamente abandonadas temos espacios absolutamente degradados e eso xera eh, focos de, de conflictividade porque, eh, insisto, ao final o que nos estamos atopando é con eh, espacios onde eh, a xente vai ocupar vivenda e efectivamente genera certa conflictividade. Para nós, eh, a parte da Piringalla é unha parte moito máis dinámica que eu creo que o que lle falta é máis dotacións, máis servicios e, sobre todo, máis actividade desde o Concello, Si un barrio tan dinámico como é a Piringalla, onde a media de idade é das máis baixas da, do concello de Lugo, onde temos moita eh, xente moza, moitos nenos, o normal é trasladar boa parte da actividade, de cultura e lecer a barrios como a, a Piringalla. Eu creo que aquí sí que nos facía falta exportar, en vez de concentrar e a veces hasta duplicar a xenda de cultura e de actividades no centro, é promover moita máis vida cultural, moitas máis actividades e iso permitiría seguramente unha dinamización social que evitaría outros outros conflitos. E despois en canto a a a cuestión do da Milagrosa, fundamentalmente, se si se fai un traballo de recuperación da do barrio no nas construccións, en todas as edificacións, o que si sí se estaría recuperando sería en boa medida a milagrosa tradicional do comercio, da hostelería, e de, vivir e de estar a milagrosa, por exemplo, pois ten entidade propia, non? O ser da milagrosa pois casi é un punto de diferenciación con ser de outro sitio. E, entón, eu creo que sí, que se pode facer un traballo e, sobre todo, insisto, no espacio que eh, todo a Piringalla, moitísimo, polo perfil social, porque hai xente nova e que ten moitísima capacidade de recepcionar eh, cultura, lecer, actividades, e non se está facendo absolutamente nada. Bueno, eu volvo a cambiar de tema radicalmente. Eh, hai uns meses, dende lugo bueno, precisamente, ao pouco de presentarse vostede como candidato, propoñían propoñían solucionar o conflito de persoal do Concello utilizando a un mediador propoñean especificamente a José Vázquez Portomeño e creo que falaran con él incluso. Sí. Parecía que iba a sair todo adiante, pero ao final non se soubo nunca nada máis. Estarían dispostos vostedes a, a utilizarlo ou buscarían primeiro solucionar o problema por outras liñas? Non. non. Eh, preguntábanos antes eh, se si estábamos dispostos a apostar por un novo goberno eh, nos marcábamos a liña de que foron un goberno de esquerdas, pero unha das cuestións fundamentais e que será a primeira que poñeremos riba da mesa é resolver o conflito de persoal do Concello. Cando nos fixemos esa proposta non era unha proposta feita ao albur, sino que estaba ben estudada, ben meditada, E, efectivamente, falada con José Vázquez Portomeñe, analizada con bastante xente que traballa no Concello, e pareceu-nos que era a única que podía desbloquear a situación actual. Na situación actual, o descontrol no Concello é absoluto. Nin hai control horario, nin hai jefes de servicio nos distintos servicios, nin hai eh, promoción de ningún tipo, non hai absolutamente nada de orden, e control dentro da casa consistorial. Por lo tanto, para nós de pouco sirve falar de moitos proxectos se si dispois quen ten que que leválos a cabo, porque os 25 que se senten no salón de plenos, goberno incluído, poden ter moitas ideas. Pero que ten que trasladar esas ideas, executalas e poñelas en funcionamento, vai ser todo o personal eh, administrativo do Concello de Lugo e, polo tanto, para nós é unha peza fundamental. Fixemos máis, consensuamos coa parte social, co representantes dos traballadores no Concello e dernos o seu visto bo todas as organizacións sindicais con representación. Comunicámolo por escrito á Alcaldía pedindo unha reunión para explicarlo e para que o puxaran en marcha. De todo, insisto, foi moi positivo, entendemos que é unha excelente medida, pero falta unha parte, que, que a actual alcaldesa, a min, personalmente, un día díxome, que non podía atender a petición porque non había conflito. Curioso. Mm. Eh, ben, pois xa para rematar, estamos nos puntos finais, eh, como llevamos deixando a todos os candidatos, ese minuto, minuto e medio para que vostedes poña, pois, as propostas máis sobranceiras do, do seu programa político no caso de, bueno, xa, o de chegar á alcaldía ou de ser goberno municipal, no? Bueno, ben, eh, para Lugo Novo, eh, o diseño que plantea para, para a cidade para os próximos 4 anos é o noso programa que é a cidade, as persoas e o goberno. Parecenos que hai que traballar nos tres campos e que eh, Lugo Novo pode traballar na cidade para mellorala, como comentábamos, en accesibilidade, en facela máis bonita, en facela máis cómoda, en apostar pola peatonalización, en apostar por un transporte público eficiente, pero tamén podemos traballar no plano das persoas, sobre todo traballar cas persoas máis vulnerables, porque eh, os servicios sociais son para iso, para axudar as persoas realmente en risco de exclusión social, a persoas con problemas serios e eh, que hai que atender de xeito eficiente e inmediato. Lugo novo aposta por un modelo de servicios sociais no que haxa un só, unha soa ventanilla de recepción de cada caso que permita que unha persoa dirixíndose a ese punto teña toda a información para o caso a tratar. Apostamos por un sistema de triaxe que priorice en función da gravedad do asunto, se é para o momento, se pode ser o día seguinte. E, por último, se xirre a Xunta de Galicia o que é a historia única para cada persoa. Que quere decir? Que unha persoa, unha vez que narra as súas circunstancias persoais, que quede gravado e que non cada vez que se senta con un traballador social teña que repetir toda a súa situación persoal. E dispois, en canto ao goberno, xa acabamos de comentar, fundamental arreglar a casa. É dicir, ou se resolvo o conflito de laboral, ou o resto, dificilmente se pode levar a poporto. E dous, e, a parte de goberno, ten que ser áxil, eficiente, e sobre todo, ten que estar centrada no orzamento de lugo, que non está mal, que son preto de 100 millóns de euros. Non podemos decir que gobernamos falando do que ten que gobernar uh, o goberno central en Madrid ou que ten que gobernar a xunta de Galicia. Polo tanto, para nós, a dinamización socioeconómica de Lugo, que sí que é a responsabilidade nosa, é o eixo do goberno. Pequeno comercio, hostelería, o rural, poñero en valor o rural e que non haxa terreo abandonado que este en producción, os polígonos industriais, non podemos ter os polígonos ou do CEAO prácticamente abandonado e o das gándaras sin poñer en valor, polo menos como referencia logística, Canta necesidade de logística ten o noroeste de Galicia o ocidente de Asturias que podía estar perfectamente enclavado nos nosos polígonos. Vía do tren polo medio, autovía ao lado, o aeroporto da Coroña a 40 minutos. Creo que sí que temos potencialidade e ese sí que é o traballo que se debe facer desde o Concello. E para rematar, a universidade. Unha das pezas fundamentais do lugo do futuro é o campus universitario. O campus universitario por prestixio o campus universitario por investigación, o campus universitario por impacto económico. Todas estas cuestións é a pata de goberno, é o eixo que nos ten que levar a que de aquí a 4 anos Lugo sexa alo menos unha capital galega exactamente igual que as outras tres, na que teñamos unhas comunicacións dignas. Non podemos ir a Santiago en tren, non podemos ir por autovía, que teñamos máis servicios que o turismo, eh, valore máis todo o que lle pode dar lugo e que as persoas sexan un poquinho máis felices. Eu creo que ese é o objetivo e por eso nos presentamos ás eleccións. Moi ben, señor Chorén, moitas grazas por, por a chegarse hoxe aquí a cabo de nós e nada, desecharlle toda a sorte do mundo para o, o, día 26, pois poidan estar presentes ou ben como alcalde ou ben no goberno municipal. Moi ben, moitísimas gracias.